Despois de anos agardando, o Club de Remo Cabo de Cruz poderá disfrutar este verán da súa nova sede. Unhas instalacións modernas, totalmente equipadas, á altura dun club como o Crucense, un dos máis laureados do remo galego, en pelexa constante cos equipos vascos, na vanguarda deste deporte a nivel nacional. Así o anunciou esta mañá o alcalde José Ramón Romero, durante unha visita que realizou ás instalacións, para comprobar in situ a boa marcha dos traballos. Durante a visita estivo acompañado do edil de Urbanismo, Luís Ruiz, que se referiu a varias modificacións que houbo que realizar sobre o proxecto inicial, que provocaron unha pequena demora no prazo de execución das obras e tamén un lixeiro incremento no custe total do proxecto, hoxe en día por riba do 1.200.000 euros. Unhas consideracións que tuvo a ben facernos o Clube de Remo para tamén adecuar un pouco a instalación, xa que eles son os que van a disfrutar de mesma, pois tamén que sea o remate final e o resultado final que sea o máis cómodo e o máis válido para poder utilizalo por eles, non? Precisamente unha desas melloras introducidas no proxecto tivo que ver co redeseño do foso, sen dúbida un dos máis modernos dos que se dispoñen en Galicia, cun deseño específico que permite simular condicións reais en competición. Por exemplo, neste caso, colocáronse inyectores de corrente inducida de agua para poder simular as condicións da ría o mellor posible, rediseñouse toda a parte central, con topetes, con todo o que son as especificacións de unha trainera, non de un foso de remo xeral, porque hai moitas especialidades de remo. Entonces, digamos, adaptouse un pouco todo este tema para que reúna as condicións perfectas da práctica dun deporte tan específico e tan noso como é o remo de trainera, non? O grosso das obras xa está realizado e agora trabállase na preparación dos illamentos do chan e os acabados finais, polo que as instalacións poderían estar xa operativas durante o verán. Nosa intención é que o antes posible o Club de Remo poda xa entrar nas instalacións para os entrenamentos e a vida cotidiana que teñen que facer e, bueno, que teñamos unha inauguración no verán que vai coincidir xa co inicio da campaña da Liga de ACT, non?